É o momento de visitar a nosa horta, o noso horto, ese que imos cuidando con tanto cariño, grazas aos sabios consellos de Nuska Chousa, que nos acompaña cada tarde de xoves. Hola Nuska, que tal? Moi boas Hola, que tardes. tal? Moi boa tarde. Bueno, Encantadísima, como sempre, de estar aquí con vos. Pois nós igualmente, e de dar satisfacción a todos os ointes que son moitísimos, lexión, que se poñen en contacto con nós a través del número de WhatsApp e tamén a través dos teléfonos do programa a tarde. Os teléfonos xa os coñecedes, 981-540-979 ou 981-540-989. O número de WhatsApp cal era, Iago? 627-751962. Temos materia pendente da semana pasada. Sí, Por lo creo que sí. tanto, imos darlle saída a todas esas consultas que ademais son moi interesantes, desde logo para quen escribe e para os demais que imos aprendendo en cada unha destas citas que temos con Nuska. Pois mira, incluso Vamos temos coa primeira. de fai 2 semanas que nos quedou pendente esa que ibas a investigar, Nuska, o tema dos pomelos. Ai, é verdad, é verdad. E ademais foi super curioso, porque non sabía nada dela. Non é extraño, porque cando non temos unha plaga como se fose común, pois claro, desconocémola hasta que nos afecta, non? Que parece que nos toca máis cerca e que a temos máis encima. Esta mosca, que se chama a mosca do Mediterráneo, realmente é originaria de África. Entón, claro, estaba moi ben no seu hábitat co caloriño e tal, non? Pouco a pouco foi subindo pola nosa península e hubo plagas importantes polo medio de España, logo en todos os cítricos, tanto que tuvo que o Estado incluso botar man, porque hubo que poñer trampeos, soltada masiva de machos estériles, bueno, atacar a mosca. Eu escoiteina por primeira vez sin saber que estábamos falando do mismo problema o ano pasado, que a xente tiña problema cas freixoas, que claro, caían ao chan antes de tempo e ao abrila estaban negras por dentro, tiñan bichos. É a mesma mosca que lle ataca tanto as freixoas como a todos os cítricos. O demo da mosca, claro, subeu agora porque fijadevos en que mes estamos e fai un calor importante, temos unhas temperaturas grandes. O demo da mosca o que fai é poñer os ovos xusto debaixo da piel dos cítricos. Claro, despois, cando as larvas son grandes, métense para dentro, fan jalerías, van comendo no cítrico, fano caer antes de tempo, ao chan, e despois pupan, fan como unha crisálida no suelo, son capaces de estar en crisálida esperando hasta o ano que ven, co cal é un problema tocho. Podemos nos encontrar con moitísimos gusanos, non é que a mosca sexa moi prolífera, pero en cada pomelo, ou cada naranxa, mandarina, lima ou que sexa, van a poder poñer moitas moscas. É unha mosca moi parecida á que temos na casa, a negra, pero é un poquinho máis pequena, é como triangular, e ten como unhas rayiñas amarillas nas alas, é moi distinguible. O tratamento sería, primeiro, desfacerse da fruta caída, porque, como vos dixen, que pupa no chan e pode hibernar en pupa, debaixo das follas e todo, o bo é retirar todas as frutas que nos caian e non botadas á composteira, porque poden hibernar na composteira. Entón, desfacémonos dos froitos, desfacémonos das follas se caen ao chan e mantemos limpo o cacho de abaixo. Despois hai trampeos supoño que teñen feromonas, normalmente é o que teñen, cando hai trampeos así para atraer, non? Teñen como un atrayente, ou de comida ou de feromonas. Eso, hai trampeo para coller os bichos vivos. Vigilar os frutales. Si, por exemplo, ves que telo frutal, a ver, na naranxa vai a ser complicadísimo verlle os buratos antes de que caia o chan, pero se tes freixoas, pode ser un problemón, así que se lle ven os buratiños, porque neste caso empezase a poñer como maduro antes de que sea o froito maduro á vista, non? Que está como a piel como máis carnosa, brillante, tersa, non? Só ves cando está maduro non fai falta nin chegarse a ele. Pero neste caso parece que empeza a madurar tendo a piel aínda arrugada. Entón, retirar canto antes. Trampeo. Porque insecticida non o recomendo nunca, porque íbamos a afectar a outro tipo de insectos. Entón, pois, non. Así que, siguiente. Seguinte pregunta. Dignos, boa tarde, pregunta para Nuska. É verdade que a planta do tabaco é xenial para o cuidado das hortas contra as plagas? Porque este ano eu coa tuta tive un problemón e se fai falta para o ano
fumo eu a planta nos tomates. Grazas, como sempre, e un pouquirichiño máis de tempo de programa. Son Celia Extremadouro desde Amoedo. Moi boa tarde, Xeli, porque Xeli sí que é unha asidua así nos meus directos e nos meus vídeos e así que sempre está por aí comentando, así que un biquiño moi especial para Celi. A planta do tabaco é unha planta que se leva usando desde fai siglos, con usos medicinales e, bueno, pouco a pouco foi evolucionando, non? Pero na horta é verdad que pode chegar a controlar bichiños pequeniños, tipo pulgón, araña roja, cochinilla, mosca blanca, ese tipo de bichiños que son moi pequeniños e que poden dañar un cultivo seriamente, non? O que pasa que, bueno, ten efecto insecticida, pode ter tamén fungicida, pero non curativo, sino preventivo, e tamén como fertilizante, como outras moitas plantas que teñen as raíces tan importantes como ten a planta do tabaco. Para que sea eficaz, non vale con plantala ali e que xa vale, como así non funciona, o sea, hai que plantala, coidala e despois macerala ou facer unha decocción ou facer puríns ou facer fermentados. O sea, a planta hai que tratar como calquera outra planta, o sea, é boa a planta do tabaco? Por suposto que sí, pero como son outras moitísimas plantas que podemos ter na horta sin siquiera plantalas ou ir pola beira do río, como pode ser a albahaca, a artemisa, a ruda, podemos plantar os tajetes eu mismo, temos cola de cabalo, temos sortijas, consuelda, bardana, labasa, que son plantas que van a ter o mismo, bueno, o mismo, non sei se ao 100%, pero o mismo efecto que a planta do tabaco, que tamén vale, pero que hai na que tratar. O sea que fumala tamén vale. Continuamos. Boas tardes para Nuska. Só para Nuska. Non, creo que non aquí a coma, claro. Boas tardes. Boas tardes para todos. Moitas grazas. Son Mercedes de Pontevedra. A miña pregunta é sobre a poda das árbores froitais. En verán vin algunhas ramas que coincidían onde xa podara como unha bola branca. Penso que é cochinilla algodonosa, estiveno tratando con xabón potásico, parece que freou bastante, mándanos unhas fotiños para que vexas, non sei por que o teño así sempre, despois da poda, doulle pasta cicatrizante, a zona onde pode está abultada, e parece como se desfixera. Non sei se é correcto tanta poda, a xente de antes apenas podaba as árbores. Moitas grazas. Achegoche aquí as imaxes. Sí, pero bueno, en realidad, xa polo que me explica, que o explicou super ben, madre mía, pois sí que é cochinilla algodonosa. Bueno, foto en blanco e negro, pero sí, me imagino que sí que o é. A ver, son varias preguntas. Entón, se fai ben podar no verán, non? Non fai mal, o sea, depende do frutal tamén, porque hai frutales que se empezan a dar a primeiros de verán e non podes estar ca tixeira en riba, porque senón date conta cando un árbol, en general, isto en general para todas as podas de calquera cousa que queiramos podar ou sanear, cando están en plena floración, cas follas todas verdes, bonitas, fermosas, ou cos frutos empezando a engordar, non debemos andar ca tixeira. Por que? Porque non é que lle vayamos a restar vitalidade, pero esa planta, nese momento, está ca salvia como loca para arriba e para baixo para tratar de darlle de comer e de alimentar as flores, os frutos, as follas que están vigorosísimos, non? Entón, que facemos con un corte? Que pode ser que a salvia que pingue, que chore para baixo. No caso dos frutales, hai frutales que, como empezan a agromar máis tarde e botan as flores ou os frutos para máis tarde, non? Hai masanseiros que son de inverno, Sangre de Toro ou a Gran Smith, son masans de inverno que están ainda agora empezando a estar como para recoller. Eses árboles, no verán, cando botan chupóns, chupón refiérome a que é como, xa non ten forma de lanza como po lado, que ya podemos deixar, é unha puja que pode botar madeira e fruto, pero os que son chupóns son como unhas ramas de diferente color total do frutal, de toda a tona de todo o frutal, é como máis clariña sempre, como castaño clariño, e tiran para arriba como se fora un pau dunha escoba. O sea, eso sí que lo podemos quitar, aínda que sea en verán, non? Porque aínda o árbol non ten tanta vitalidade e non vamos a facer que estea chorando, sangrando.
O problema para tratar a cochinilla algodonosa, que é moi resistente, persistente, é unha puñecera, o sea, é malísima. E o que fai esta bicha é poñerse nos daños que teña a planta, porque non ten capacidade na súa mandíbula ou como sesa, non ten a capacidade de furar o árbol. Entón, cando ti lle faz un corte, aí é onde se pon a cochinilla. E aí é onde vai a proliferar, incluso por debaixo da piel, que despois de que está o corte feito, sí que se é capaz a meter. E o que fai é, vai criando como se fora unha costra do árbol, como se fora un quiste, un tumor. E o árbol deformase, chegas a deformar, onde fixas os cortes. Porque sempre está unhas pujiñas moi novas, ou nos cruces, que é onde fai así como as L's, cando salen as pujas novas aí no medio, ou onde fixaste os cortes. Entón, está tratando con xabón, é perfecto. O que pasa que hai que ser moi insistente, sempre o digo, cando non tratas algo con químico que é axeitado para tratalo e asesinalo no momento, cando na casa o queres tratar de forma como máis suave, de forma caseira, sempre hai que cambiálo por, hai que ser moito máis insistente, máis tenaz. E ao mellor teño que botar cada 3 ou 4 días. De todo o xeito, se ten tanta como estou vendo aquí, isto podese quitar a puñados. O sea, colles unha bolsiña pola debaixo e con unha cuchilla, unha cuchara ou que sea, podes raspala e quitar. A maioría delas xa pode quitar. O problema é cando están, así ainda é unha maravilla, porque, vese cachos importantes, non? O problema é cando só hai 2 ou 3 cada 2 centímetros, porque entón tens que fumigar de alguna maneira, sesa con sabón potásico, que está facendo genial, ou sesa con un químico, pero con coidadiño que non vaya para o resto da horta. Así, querida amiga, tes un problemón. A ver se a solución vale, e imos con outra consulta. Iago. Para nos que como non podía ser de outra forma, non? Teño unha pitalla. Cando a merquei dixeronme que non sei se pitalla se día sin galego, non atopei a... Pero bueno, como é unha... A nos vale, non sei, se non eu non entendería, se o dicen gallego por normativo, a mellor non entendo. Cando a merquei dixeronme que poliniza soa. Non me deu flor, ni tampouco froito. Vai para 2 anos que xa a teño. A pregunta é, canto crees que tardará en florecer? Tamén quería saber que tipo de aguacate se dá en Galicia con clima bastante ventoso. Un saúdo, Magdalena. Aguacate, dixo. Aguacate, Sí. primeiro pitalla, despois... Sí, mira, a pitalla con 2 anos non é unha planta que estea xa para dar fruto extraordinariamente, o sea, que teña paciencia, esa unha. Despois que hai que aprender a potala, porque esa sí que hai que podar dunha maneira moi especial. Eu tamén a tuve, e pasábame como a ela, entonces botábame ramificacións por todos os lados, eu pensando, ai que ben lle vai a planta, Dios mío, que tanto prolifera. Cando me vou a mirar vídeos de xente que de verdade sabe que é de onde ven originaria a planta, doume conta que non sei nada, o sea, porque a pitalla non ten fortaleza ninguna e só lle hai que deixar como unha rama, e arriba hai que deixar como se fora un paraguas, o sea, as ramificacións solo arriba. De feito, hai que cortar dunha maneira moi especial as ramas, normalmente ali poñenlle como se fora unha roda para aguantar dese paraguas, non que che digo, porque non teñen fortaleza elas para aguantarse para arriba. Incluso esta xente con tanto saber de pitallas, eu teños visto polinizar a man. Así que sí que se poliniza entre elas, sí, pero ao mellor se só tes unha planta e só bota unha flor, imagínate, porque ainda non ten forza como para botar 30 flores, ou tes 2 ou 3 e cada unha bota unhas flores, e unha botas macho, outras femio, e hai polinización, entón todo vai ben. Pero con unha plantiña sola, recomendolle que teña paciencia e que mire ben como podala, porque eso, só hai que deixarle un pé e a parte de arriba. Paciencia, moita paciencia. E o aguacate? E o aguacate non é unha planta que se dá ben en Galicia, se teño falado aquí dela tamén. O que pasa que o vento, precisamente, é o que máis daño lle fai. É máis o vento nordés ou do norte, o vento que sea frío, porque é unha planta subtropical, o sea, traémola para aquí, sí que se dá ben, pero o vento e o frío non lle agradan nada. Así que se ten plantado árbol e non é demasiado grande, en un sitio da súa horta que lle dá demasiado vento, por exemplo, aconsellolle trasplantalo e poñelo ao mellor nunha esquiniña que estea protegido, ou con un muro, ou con un seto grande, ou que teña detrás outro árbol, porque senón vai a sufrir tanto e tanto e tanto que non lle van a dar ido arriba nin as follas siquera.
O sea que hai que coidar un pouquiño con máis mimo. Pois imos con bo ritmo, en canto a respostas ás Vistes que rápido estamos? Veña, así con agilidade. Mira, outra persoa dinos, este ano as dúas plantas de kiwis que teño están que non lles collen máis. Quería saber cando podemos podar. Levan 2 anos sen podar, agora aínda están sen recoller. Tamén quería saber se a poda pode ser máis profunda porque ten moitas ramas e algunhas xa chegan ao chan. Un saúdo, Magdalena. Hola Magdalena, moi boa tarde. A ver, de kiwis non é que sepa moito, pero por suposto, se agora está co fruto non podes empezar a collelo. Tampouco non recomendo recoller todo o fruto de golpe, así como para dicir, que grandes están os kiwis, vounos a recoller, porque senón van a empezar a madurar, porque é unha fruta ou como o aguacate. O aguacate, así como o recolles do árbol, é cando empeza a madurar realmente. Porque senón na cepa vai a tardar moitísimo máis en madurar. Entón, vamos a esperar a que o kiwi dea de sí, rinda todo o seu froito e tire con toda a folla. Por suposto que hai que podar, porque ademais o kiwi empeza a enredar por todos os lados, empeza a facer carrapitos e pode enredar incluso unha rama ca outra rama, e iso é un nudo, ao final é unha maraña, e non vai a ser ben productivo, non? Entón, cando xa non quede ninguna folla, nin froito, vámoslo a podar, e vámoslo a deixar ben lixeiro, de deixarlle a cepa principal, as ramas que poidamos máis gordas, e despois que non haga cruces entre as propias ramas, sabes? Para evitar eso, que se enraísen unhas nas outras, e que fajan unha maraña, que ao final eso nin hai ventilación, pode haber problemas de hongos, de humedad, para os frutos mismamente, que van a nacer como amontonados. Pasalle un pouco como a viña, como a cepa da viña. Se a cepa da viña cada ano non a podamos, a onde chegarían? Eu teño visto de xente que vai tirar ao monte, moi malamente feito, pero vai tirar escombro ao monte, e ali na miña zona hai uns eucaliptos enormes, e a gente tirou ali escombro, e as cepas da viña chegan á parte alta dos eucaliptos, o sea que invaden. Hai que podar para lixeirar. Máis cousiñas, xa non sei outro máis, non? Mira, temos unha máis. moi boas e grazas polo programa, e sí, tamén vos pido que dediquedes máis tempo aos consellos de Nus. Hoxe non vos tendes queixar, que xe tivemos tempo extra. A miña consulta ten que ver cun becho que sospeito que me comeu os porros. Chámanlle alacrán ceboleiro ou grilo toupo. Sí. Seica odia a humedade, come nos sapos. Onde eu vivo, na Ribeira do Ulla, auga e sapos temos a fartar e ademais temos manantiais na leira. Pero nada, aquí seguen. Busquei en internet e falan de botar auga con xabón. Que opinas? Será seguro para a horta? Moitas grazas. Achegoche aquí as fotiños deste becho. Sí, pero bueno, conoso perfectamente esa, sei cal é. É amigo da casa, non? No, da miña casa non, porque mira, pásalle un pouquiño como a mosca do Mediterráneo, non? Que é de origen africano e vai subindo pouco a pouco que a temperatura para arriba. O grillo topo non é que sexa moi conocido aínda en Galicia, pero sí que hai zonas onde o hai. Se son poucos non vai a ser un problema, non vai a ser un gran problema para a horta, pero teñen posibilidades de ser plaga, porque é da mesma familia que os saltamontes, que os grillos e así. A peculiaridade que ten é que pode chegar a medir como 10 ou 10 centímetros, é enorme, así. Teño visto algún así. E ten na parte de adiante, bueno, é moi parecido a unha cucaracha no seu corpo, solo que en vez de casca ten como un peliño. E as dúas patas de adiante, podedes flipar porque ten como se foran as patas de unha toupa. Igualitas, carnosas, te lo juro. Son así, carnosas e teñen como as uñas. Teñen unha capacidade de escarbar máis alta incluso que os topos. Custelles moito vivir baixo terra. O da agua con xabón, si, por exemplo, ti velas, non? Vas pola mañán cedo, que cando están aí máis activos, escarbando e tal, e ves que hai moi parecido a cando os topos sacan dos céspes unha montañiña de terra, que é indudable, diste, teño toupeiras. Bueno, pois o grillo topo é o mismo, pero en pequeniño. O que pasa que en vez de sacar a terra, como fan os topos, que é como se fora fariña, terra como moi traballada, eles sacana como en bolichiñas. Bueno, é moi peculiar logo, non? Si sabes onde é. Apartas esa terra, colles unha pouquiña agua quente e metes unha pastilla de xabón lagarto, millor. Porque claro, si lle botas fairis, estás botando químicos. Bueno, non se podería dicir fairis, lava baixalas.
Entón, despois ven a pastilla de xabón porque non lle vai a gustar, que é un pouco, bueno, vai a dañar a piel, non? Entón, iso que o que consigues ao botarlle así no furado, pouquinho a pouco, quente, é que o grillo topo sala para arriba. Entón, podelo coller, non? Tamén hai insecticidas específicos para matalo, pero ollo, eu como cando quero matar algo así, penso, o grillo pode comer, claro que sí, que hai, pero vai a salir para arriba, ao sentirse intoxicado vai a salir para arriba, vai a morrer na superficie. Pode vir un paxariño, pode o comer e pode morrer envenenado por haber comesto o grillo topo. Entón, millor é o do xabón, eso sempre. E nada, pois eso, localizar a galería e intentar botarlle, aínda que son tan bons excavadores que poden cavar galerías a 1 metro de profundidade, cuidado, que son como os topos. E o problema que teñen na horta, por eso non os queremos, é que son omnívoros, o sea, poden comer bichos, sapos, cucarachiñas, sen pés, miñocas, pero tamén poden comer, e non lle fan ascos ningún, aos puerros, as cebolas, aos allos, a todos os bulbos de tulipáns, jacintos, o sea, que comen calquera cousa que estea debaixo da terra tamén. Pois... Así que hai no que tratar. Foi un tempo ben aproveitado, Ainda Sí, demos saída a un montón de cuestións, outras que se van quedando aí pendentes de cara a próxima semana, pero é o bo que ten esta sección, que volvemos sobre os nosos pasos, se algo non quedou aclarado podemos volver a matizar, e sempre recibindo novas peticións de axuda por parte dos ointes da tarde. Por lo tanto, nos cachousa, se che parece, quedamos para a próxima semana. Pareceme genial. E a ver se cambia o tempo ou non, non sei se prefires ti esta calorciña, estas agosto... No, o tempo ten que vir o tempo que lle corresponde, si, e vou para todo, para a terra e para todo. Pois a ver como andamos a semana que ven. Moitas grazas, Moitísimas gracias, boa tarde. Ides escoitar sinais horarios, unha vez escoitados, entraremos xa nun novo tempo de información.